Ultimato dos traballadores da fábrica de Ence en Pontevedra a dirección da factoría. O cadro de persoal reclama cambios na xestión da empresa e advirten de non atenderse ás súas demandas de seguridade laboral, xestión de persoal e investimentos, irán á folga. O que non podemos permitir é que o día de mañá haxe un accidente, Dios queira que non, morra un traballador ou sufra secuelas por deficiencias que todos palpamos no día a día, que este comité ou os sindicatos que estamos presentes na fábrica non iniciáramos unha folla de ruta para solventar esa problemática, porque entón seríamos cómplices da empresa nese sentido. Son situacións que cada día se nos dan máis, tanto a nós como ás empresas auxiliares que traballan dentro da fábrica. Chegan a este punto despois de 7 reunións no 2024 que remataron sen que a empresa tomara medidas de importancia. Despois de máis dunha trintena de denuncias, a Inspección de Traballo decidiron abrir un proceso de conflito colectivo. Que supón? Pois supón mover a maquinaria para meter presión e acabar na folga. Iso é así, non hai máis. Nos o que demandamos, te volvo a repetir, basicamente é que invirtan no que son as instalacións do día a día. Sabemos que se invertiu en Osmond, sabemos que se fai unha serie de inversións, pero que nos falta é a inversión que garantice que a fábrica está ok. Entendes, no tema do día a día, é dicir, espacios comuns, seguridade industrial básica, é dicir, o que son instalacións, por exemplo, que se quedaron vellas. Denuncian o deterioro das instalacións cunha falta de investimento xustificada até de agora polo risco de peche. Tamén falan de falta de limpeza industrial, instalacións obsoletas e manobras de operación que poñen en risco os traballadores. Sobre el tema de la seguridad de las instalaciones, tenemos una necesidad extrema de inversión real y de una gestión y realización efectiva del mantenimiento, que se lleva postergando años con la buena excusa del riesgo de cierre político de la factoría, que tanto y tan bien ha aprovechado la empresa y que a día de hoy sigue siendo más que deficiente y con nula credibilidad por su parte. Con un estado de las instalaciones lamentable que puede derivar en cualquier momento en graves accidentes para nuestros compañeras y compañeros y en cuyo día a día en el trabajo se ha normalizado la incidentalidad fuera de estadística. Tampouco gustan o alto índice de rotación con elevada contratación de persoal por curtos períodos de tempo ou a estrategia de compras. Os traballadores aseguran que non se compra a cantidade suficiente de madeira, o que afecta á produción e, polo tanto, ás súas primas salariais. Cunha merma considerable da retribución dos traballadores, porque as reducións de produción, ben señen por falta de madeira, de auga ou por decisión empresarial, ao final están afectando unha parte dos salarios dos traballadores que depende da produción da fábrica. É unha ferramenta que tamén emprega a empresa. Non sabemos con que finalidade, pero os feitos están aí. Os traballadores aseguran que as súas reclamacións e a folla de ruta proposta teñen o apoio de todo o cadro de persoal de Ence en Pontevedra. Agora concederán unha semana á empresa para aceptar as súas demandas. Do contrario, iniciarán varias xornadas de folga.